Bos días, compis da Arzúa, que ilusión estar facendo este vídeo, porque iso significa que hoxe comeza unha nova aventura. E ademais este curso imos contar ca outra clase de cuarto, que non nos pode facer máis ilusión. Para quen non me coñeza, eu son Lucía, unha das educadoras do Museo de Belas Artes da Coruña, que ten a sorte de colaborar con vos en todos eses proxectos maravillosos que deseñades. Que ben que este ano nos centremos na literatura, porque me encanta. Menudo reto plantexades, a gran historia viaxeira. O museo tamén está cheo de historias. O que pasa é que aquí se transmiten a través de cadros, de esculturas, pero ollo, porque moitas destas obras teñen unha relación moi estreita coa literatura. Bueno, vin na vosa páxina web que este ano estructurastes as actividades por trimestres. Está xenial. O que pasa é que dende o museo eu vou vos facilitar algunha destas historias e propoñervos algunha pequena actividade que fala de todo en xeral. Así servevos de inspiración durante todo o curso. Neste primeiro trimestre toca poñerse creativas e creativos e imaxinar as historias que logo ides contar. Por iso vos vou botar unha man a través dunhas historias que se fixeron tan famosas que pasaron á historia da literatura universal. Como sei que na clase xa estiveste repasando todo o relativo á mitoloxía clásica, eu aquí voume centrar noutro aspecto. Hai que ter en conta que os escritores daquela época estaban moi interesados en que os seus mitos non se esqueceran. Como os mitos eran lendas, orais, o que fixeron foi pasalas ao papel. Escribilas todas, ata o punto de crear libros que recollesen esas narracións. Un deses libros fíxose famosísimo e titúlase As Metamorfosis, escrito por Ovidio. As páxinas das Metamorfosis de Ovidio recollen moitas das escenas que se representan nestes cadros que temos no museo. Son cadros mitolóxicos deseñados por un dos pintores máis famosos da historia, Rubens, que destacou por pintar co estilo barroco. De entre todas estas escenas, eu quero que vos centredes en dous cadros. Vou vos facilitar unhas páxinas das Metamorfoses adaptadas a cuarto de primaria para que descubrades que é o que está acontecendo nesta pintura que se titula A caída de Ícaro e tamén o que está acontecendo nesta outra que temos aquí, moito máis pequeniña. De feito, estas dúas son as obras pictóricas máis pequenas de toda a colección. Esta é a que me refiro e titúlase Dédalo e o Minotauro. Dédalo é o personaxe que conecta esta pequena táboa, está pintado sobre madeira, con este lenzo, A caída de Ícaro. A ver que vos parecen. Esas historias pasaron do mito oral á literatura escrita. E hoxe, as visitantes e os visitantes que veñan ao museo poden coñecelas a través destes medios tan tecnolóxicos. Por exemplo, se queren saber que acontece no cadro de Ícaro, pican aquí e teñen toda a historia. Espero que vos guste a actividade que teño plantexada para abordar todo isto que vos ensino. Mándovos un bico inmenso e mans á obra.